Malia que o Concello de Boiro traballa durante todo o ano a igualdade dun xeito transversal con programas específicos como o ciclo Muller e Saúde, neste mes de novembro intensificará as accións para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O propio día 25 haberá un contacontos infantil pola igualdade e a proxección da curta Lavadoiros protagonizada por 11 veciñas anónimas do Barbanza. Serán o paso previo ao acto institucional previsto para 1 da tarde. Temos o día 25 programado co Departamento de Cultura un contacontos específico de contos pola igualdade que se celebrará o día 25 ás 11. Ás 12, ese mismo día, temos unha curtametraxe de Los Patiño, tamén co Departamento de Cultura, e teremos tamén o sábado a 1 a lectura do manifesto sobre a violencia machista, no? Despois pola tarde tamén o día 25 é o Black Friday, polo tanto nos comercios van a facer determinadas actividades e queríamos tamén chamar a atención en ese ámbito sobre a violencia de xénero. E vamos a contar con unha actuación musical. Ademais dos propios actos do día 25, desenvolveránse outras campañas complementarias ao longo do mes, como a exposición de rúa visibilizando a violencia de xénero ou os obradoiros que xa se están a impartir nos centros educativos. Estamos tamén realizando uns obradoiros coa xuventude dentro da campaña de fronte da Deputación Provincial. Xa se levou un deles o sábado pasado, o sábado día 11, e seguiránse facendo máis. E ademais, estes días, agora mesmo, de feito, estáse facendo nos centros de ensino unha campaña de agresión off. Eu digo non á violencia sexual, que é unha campaña a que estamos adheridos desde o Concello de Boiro da Secretaría de Igualdade da Xunta de Galicia. As actividades terán continuidade no mes de xaneiro cun curso de defensa persoal dirixido a mulleres en varias quendas.